pa xentiña da boa. Poldro hoxe. Hoxe comemos poldro. Tiñalle ganas, É unha carne, ademais, que creo que é a primeira vez, que a cociñamos. Pero moi rica. Moi rica. É algo que moitas veces medio nos sorprende e cando probamos decimos, joder, pero que cousa rica. Estufados de poldro, pois como calquer estufado de tenreiro ou de porco. Exactamente igual, a súa cebola, o seu allo, unha cenoria, viño branco ou tinto, unha folliña de loureiro, deixar cocer e temos un estufado de primeira. Botamos unha pataca. A partir de aí podemos facer mil de cousas. Desde estufado, na tarteira, hasta facelo no forno, carne asada. Hoxe imos a tirar por marcalo o tempo xusto, vale? Nunha plancha. Hai que tratalo prácticamente igual como se fose un anaco de tenreira. Prácticamente igual, non ten outro xeito. O que imos a facer para acompañalo son unhas patacas aliadas. Ricas, de verdad. E despois o poldro é que o que menos me precisa é cariño, meterlle aí o ferro a tope, marcalo e imos disfrutar de unha carne que temos que estar moi orgullosos, de pura raza galega. A ver, onde anda o vaqueiro, o gran Rafa Durán, buscando eses poldros? Andará cá a lazada botándolle. Don Rafa Durán, compañeiro, por onde andas? Ola, Xoanti, amigo, oído en Viveiro, chef, provincia de Lugo. Se queres carne de poldro, eu levareiche carne de poldro, o millor do mundo, que está aquí en Galicia, e que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. É curioso, non? Porque xa che levei carne de polo, carne de cabra e agora carne de poldro. Todo cuadra. Estou con Antón, de Puraga, da Asociación de Cría de Cabalo de Pura Raza Galega. Exactamente. Antón, o cociñeiro mandoume que lle levara carne de poldro. Ajá. Vos aquí tedes cabalos. Sí, señor. E adicades vos a cría de cabalo de pura raza galega. Exactamente. Non é habitual o consumo de carne de poldro en Galicia? No, ainda que tradicionalmente na zona, localmente, sí, se consume, en casi todas as aldeas de onde se producen, se consume. Ao por maior non é consumida. Non tanto, non? Non tanto, non. Si exportades bastante a Italia, teño entendido. Casi todo sale para Europa, sí. E por que crees que será que non se consume tanto en Galicia? Bueno, creo que gran parte porque non se conoce. Non se conoce a carne, unha carne dulce, unha carne moi tenra, sobre todo os nosos, que son potros leitóns, os que vendemos, non? Baixo a nosa marca, moi rica en ferro, non? Entón, como non se conoce, e como temos tamén moi boa calidade noutras carnes, pois a xente tampouco non se anima a... O consumo é moi antigo, como, bueno, ven centos de anos atrás, pero parece que hai outro costumo de comer o mellor outro tipo de carne, non? Sí. E que comen estes animais, Antón? Porque se crían no monte, pienso non hai. No, pienso non hai. Vamos a ver, os potros convirten isto, o toxo, convirten en proteína de boa calidade, ademais, vale? Non todas as especies domésticas son capaces de alimentarse de toxo, porque ten moita lignina, que é madeira, basicamente, e o toxo, os séquidos son capaces de alimentarse de toxo. Por eso, podemos ver este monte, como vedes, moi limpiño. E isto fai tamén que se eviten os lumes, porque se desbroza o monte desta maneira, pois haberá menos lumes gracias a estes animais. Un cabalo é capaz de comer 21 kilos de toxo diarios. Nos fai falta, para criar un poldro, unha hectárea e media de monte, para ter unha nai con un poldro pequeno cada ano. Entón, comerse un biste de potro ven sendo como desbrozar 200 metros cuadrados. Todo beneficios. Un ferrao. Todo beneficios. Teñen os bigotes, non, este tipo de cabalo? Son garranos. Sí, bueno... a raza garrán. Sí, raza cabalo galego, teñen bigote, sobre todo en inverno, porque en inverno, se houbera neve, máis. Agora, como non neva tanto, se teñen que comer máis arriba, máis os toxos que sobresalen, os toxos máis duros, entonces pícalle, para defenderse dos pinchos, pois
nace o bigote. Que curioso. Unha receita con carne de poldro. Como che gusta a ti comelo? Mellor A dito. mí, o que máis me gusta son as carrilladas. Ah, amigo. Bueno, estofado, como fago eu, bueno, pois así, porque queda moi blanda. Vale. Queda moi blanda e aos meus fillos tamén lles encanta. Xoanqui, vale che o produto ou non? Como non me valer? Perfectamente. Vale, menos mal, aí cho mandamos, graciñas Antón por atendernos, e veremos que fai Xoanqui con esta carne. Moi ben. Gracias. Adeus, compañeiros, da gusto, ter esta xente coidando así dos nosos montes. Home, eso debía estar, isto está extendido por toda Galicia, debía estar extendido. E o consumo, por suposto, animadevos, a comela, porque de verdad que é un espectáculo, está moi boa. Mirade, aquí temos diferentes partes, temos agulla, temos costela, e o que fixen foi, esta é unha parte, é o encontro. O encontro é da parte da pata de diante do cabalo, da parte superior, é unha carne moi tenra, e o único que fixen foi limpala, mirad a grasa que lle quitei esa grasiña, e o resto é que non é para presumir. Cuidadiño con esta carne, quitar o sombreiro, Vou coller e imos a frixir, a semifrixir unha pataca, porque imos, despois de semifrixila, imos a aliñala e despois imos a cocela nese aliño. Xa veredes. Recetón, Recetón. Teño aquí o equipo juvenil. Cando hai chicha desta, hai a prancha, un entrecós de dar. Hoxe xa teño aquí todo o equipo. A ver, chega para todos, chega. A carne aquí a punta pala. Como non vai a chegar? Moi ben, prendemos o lume. Adiante, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, e collemos. O primeiro que imos a facer, pelar esa pataca. Pelar esa pataca e frixila. Como queremos facela, como queremos cortala, vale? Como que irades. Eso sí, teñen que ser anacos un pouquiño grandes. Por qué? Porque despois de frixila imos traballar con ela. Traballar con ela, cando fago de traballar ca pataca, quero dicir que vai a ter movimiento esa pataca. É dicir, vou coller a culler de pau, vou meter na tixola e vou a remexer para que todo ese aliño impregne ben na pataca. Se facemos liscos de pataca de medio centímetro ou pequeniñas, esa pataca vai romper. Por lo tanto, aquí ven unha vez máis o tipo de corte que facemos os vexetais dependendo da receita que imos elaborar. E cando pensamos isto, agora decimos, bueno, pois entón ten que ir un anaco de pataca un pouquiño decente. É dicir, un pouquiño gordiña, un pouquiño boa, para que podamos traballar con ela e que non rompa. Sinxelo, non? Sentido común, verdad? Moi ben. Un saudiño a toda esa xente, Puraga, Asociación de Criadores de Cabalos de Pura Raza Galega. Un saudiño e unha aperta moi grande, porque son un exemplo de como se cuidan os montes. E moita falta nos fai que se cuiden os nosos montes, é un dos bens máis preciados. Está ben, pero é que a costa tamén está aí. Hai que cuidar todo. Xa fixemos moito mal o ser humano como para ter isto unha desbrozadora natural. Isto é o mellor que hai. Isto ademais, oes, que o que deixa, o que papa o cabalo é moi interesante porque limpa. Pero cuidadiño, co que deixa o cabalo detrás, eso para as hortas, é luxo, Antes non sei agora, pero antes andaban cun carretillo, aí, e cunha carreta a buscar por aí o que deixa o cabalo. Sabes? Cuidado, eso fai un dos mellores estercos que hai. Moi ben, ben esta pataquiña, imos para a pía, a limpala un pouquiño máis, a secala, e despois de secala, imos a picala neses anacos, que van a ser gordiños, para frixila. Aí vai. Ten aquí un ollo. Fora, está limpa, está limpa, está limpa, está limpa. Moi ben. Imos. Aí está. Vale. Xa viña limpiña, Tiña unha tona, a pel dela xa era pequena, xa era finiña de toda. Moi ben, pois agora
medias lúas, gajos, como que irades. Eu, vamos a ver, imos a facer así. En parte, un pouco tosca. Aí e aí, sin complicarnos a vida. Agora, tamén dicir, bueno, faz aí as patacas aliñadas, unha pataca fritida e xa está, bueno, está ben, por que non? Cun dente de allo. Ora, é outro xeito. Eu que queredes, a min canso sempre tamén a mesma pataca fritida. Entón, este é outro xeito de facelas. Aí e aí. Pa que frían ben agora, o que imos a facer é secalas un pouquiño, vale? Cun pouquiño de papel de cociña. Aí vai. Fora. Eso. A ver, Hola, Isa. xa estou aquí, Aquí teño veciña, aquí contenta. Como Que tal, arquei rei? tanta presa, Ai. dixen eu, Dios mío, que lle pasa? Ti sabes que me ven de maravilla, amor? Ai, o tías, Claro, ti. Ainda non me claro. fixa. É o meu. É o meu. Ai, é moito. É o teu, claro que sí. Pilla eles. Dixen eu, bueno, a ver, hai facer Pilla, falta, mira aquí. jolines. Mira pa aí. Mira o que teño Que aquí. fas? Que rico, pintaza, Que pinta, eh? sí, sí, Sabes podes qué? facer carne asada. Sí, sabes Guau. qué? Poldro. Carne de poldro. dices? Elo, mira que Non se virguería. ve, sí. No, No, a ver, bueno, se Vir- non mo dis... Se non non sei, cuidado, claro. pero aquí mira que aspecto, Pois Eu estou sí, enamorado, que mira pa aí. vermelliña, que Vermelliña, jolines. está todo Que bonita, magro. Sí, Sí, señor. que bonita. Oiches, mira, pois eu conteche unha anécdota, Conte, mami, a ver, Eu dalle. comín carne de poldro enganada, de pequena. Si dirás, carne de pollo en Granada. ¿Qué ganada? Non, engañada, engañada. Granada. Engañada. Bueno, porque eu jejeo, que son... Que sí, muy que sí, estaba de cachondeo. Teño que vacilar de vez en cando, Mira, cando era cativa, a miña aboa fixo unha festa Sí. e fixo unha comilona para todos. É unha carne de... unha pota de carne asada como está mandado. Sí. Comemos de maravilla todos. A que estaba boa. Estaba, e non era carne asada. A que volviches É a moito. Era carne asada, pero Era era rica. polvo. Qué rico estaba, de verdad. Era poldro, Mira, claro, pero comémolo todos sin saber. E di miña aboa, non lle vou dicir nada a ninguén, xa o verás. e agora esa receita que? Moi ben, sí, A facedes, sí. non, ou non? Sí. Sí. Home, a ver, non se fai a cotío, xa sabes, pero sí, de vez en cando sí que facemos Eu poldro, fajo tamén, Mais de vez en cando. sí. Eso sí, teño que encargala moitas veces, porque é certo de que Tá non bo. está moitas veces. Ahora, vas á carnicería da túa carnicería, e non hai problema, No, Si pero teñen non sei. interés, oye, tráeme un par de kilos ou tráeme 4 Sí. kilos e tal. Eu solo pedir así, porque a veces collo para ese día, pero collo para Claro. 3 veces máis para congelar, non sí, sabes? perfecto. Xa teño todo listo, é unha carne que na casa se consume. Acordoume agora, porque mira, despois ese, como a cando enjañas, vou dicir, cando enjañan os cativos, non para comer a típica, a miña non lle gusta nada, a tortilla se leva cebola. Pero Ai, eu ás bueno. veces boto, ya pico ya moi miudiña, E moi non se miudiña. Non se entera. Eu A ver, entero, botolle pouquiña. Eu entero. Eu son de tortillas sin cebola. Sin cebola. Sí, con Eu moito tamén, orgullo pero demais. unha pouquiña picada moi fina, non se entera de nada. E Mira, os nenos enjañan os días e que é tal cousa, enjañalos. voulle dicir, unha E vez os grandes tamén, a miña sogra fai unha tortilla grande para a familia, non? E fai unha con cebola e outra sin E outra cebola. sin cebola. Como faja primeiro a de cebola e despois a mesma tixola, evidentemente non vas Sí. lavar esa tixola, faja a de sin cebola e digo, Ti buf, nótalo. Eu xa o noto. Ti nótalo. a papo igual, que a min gustame igual. Pois mira, acabame de vir á cabeza outra anécdota moi curiosa de cando, Canta. enjañan a xente comer oiches. Mira, eu teño unha amiga A que o ver. cativo non podía comer ovos. Iballe mal o ovo, comelo o ovo en calquera das versións, da Pero, igual. claro, pero era psicológico, non era, Era de que non... psicológico, non. claro. Non era ningunha alerxia, Ningunha ni nada alerxia, así. ni Non, nada, o que pasa é ajá. que el vía o era moi pequeno, Claro. Vía o ovo e non yo quería. E daquela non sabes que facía ela, collía o ovo e botáballo no colacao. Que dis? Pero non así, enteiro batío, E botaba- botáballo no colacao, e o rapaz bebía o colacao co ovo dentro, ai. Bueno, eso é a primeira vez que os coito, Pois como cho conto. Ai, pero a mí Mira. eso faime refruciñar así. Sí, a ver, non nós, sei, moi... claro, dixo así agora, e a min tamén dixo, oh, que asco, colacao con ovo, pero o cativo era o que conocía. Entendes? De feito, cando probou o colacao sin ovo, dicía ela, Esto que é? pero isto que é? Este que colacao é? É certo, claro, Entendes? claro. Oye, pois non o sabía. Eso sí, xa cho dixo, non o vou a probar.
Non é borrar, Xa, non, niño tampouco. a probar, non. Esa é para os deportistas que toman aí as claras, Os ovos e ou tal, que lle botan a pues, clara, eu- ou colacao tamén. Acordaste de Rocky Balboa? Ao principio, no primeiro, eu era un cativo daquela, eu entrenaba, eu estaba feito un cabalo, Con un poldro galego estaba feito eu. Daquela con 20 anos, unha cousa así. E veías a Silvestre Stallone lajando as claras As de ovo. claras, As no. claras e os Que ahora xa se venden os así. ovos enteiros, con xema, con todo. sí. Bla, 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 bla. Eu tamén, eu facía tal. Pero cuidado, Salía de casa, comía viñan o xa mundo. sorcadas. Pues, é igual, pero eu iba concienciado de que eso me daba unha potencia tremenda. Home, claro que Os sí. ovos crudos, así como Pero este iban. dixo que está todo aquí. E Está eu todo digo aí. a miña nena que a É tortilla non certo. leva cebola e xa está. E xa está. E xa Bueno, está, aí se marchas. queda, Ay, vale, gracias. Marcho, sen Tenéis que nada. decir gracias. Lojo. Ana. Veña, Con chao. Deus, hermana. Chao. Igual. Adiós, chao. Joder. Tremenda. Bueno, mirad unha cousiña. Vou vos chiscar un olliño, vale? Vou vos chiscar un olliño. Vou rematar de semefrixir esta pataquiña. Estou con vos. Agora. Listo esta pataquiña. Vou traer aquí o cacharro, para aquí. Venga, vale, así. Aquí. Aí. A pataquiña e o allo. O allo este, ímolo usar tamén. Isto vai para aquí, deixademo. Aquí no morteiro. Mira, esta suflou un pouco. Bueno, algunha máis suflou. Eso é de poñer a baixa temperatura e ir subindo. Ainda non está completamente feita, Faltanlle eses 7 minutos, unha cousa así, que vai a levar e imos a facela co adobo. Escasos, 7 minutos moi escasos. Xa o vemos, de todos os xeitos. Cando sabemos que unha pataca está feita? Teño que dicilo. De verdad que sí. Pinchando. A brandilla está feito. Non hai que andar con tempos ni nada, dependendo e tal, se non nos viamos moito. Despois decimos, lle din 12 minutos e ainda non estaba feita. Bueno, había que darlle 2 minutos máis. Depende de como apure, depende incluso da pataca, se é nova, se é bella, se ten máis auga ou menos auga, todo eso, depende. Vale. Isto vou non deixar aquí na pía. Con moito cuidado, Este aceite, retirámolo. Nun cacharriño, nunha aceiteira, eso como vexades. Aí está. Eso é. Vale. E isto, vou facer así. Vou poñer aquí. Aí. E os raro. Coidadiño, aquí a cociña baleira, que nadie se meta polo vosso camiño. Cando traballamos con estes aceites, pensade que os sitios, tanto a cociña como o cuarto de baño, o aseo, e os sitios onde máis accidentes hai. E son accidentes fastidiados, queimarse con aceite, a mí pasoume moitas veces. Moitas veces que cociñamos, xa temos as veces os brazos e dicen que a veces parecemos un dálmata. Con manchas por todos os lados. Vou quitar isto do lume. Xa o teño apagado, pero non quero que se faja máis. Ben, continuamos. Por aquí. Collemos o morteiro. Collemos estes dentes de allo que, por suposto, imos a quitarlle a tona. E despois, os que tedes os aparatillo este, non temos nin que quitar a tona. Facemos así, e xa sale, mira. Xa sale o allo machucado fora. Aí está. E así xa sale medio desfeito. Este alliño frito que non se perda. Vai nos dar... Voulle quitar a tona esta. E o siguiente. Este xa sale directamente, vedes? E xa están fritiños, xa están casi fritos, xa están para comer. Directamente. Aí está. Con este allo, chéganos. Agora, chisquiño de aceite de oliva. Imos usar este. Mirad que cantidade,
Nada máis, non precisamos nada máis. Isto é para ligar sabores. Chisquiño de pimenta. Falamos moitas veces cando decimos o de ligar sabores que precisamos un transmisor que ten que ser acuoso. Nada máis, todo ten o seu xeito. Aí xa teño aquí que teña preparado, ves? Un chisco de vinagre. Un chisquiño de vinagre. Non pode faltar un ácido, ou vinagre ou un pouquiño de limón. Un pouco de ourego. Aquí as especies que vosotros querades, Que queredes un pouquiño de pimento doce, un pouquiño de pimento picante, vale? Que queredes un par de chiles, tamén vale. Comiño. Deste xeito tedes a garantía, pero do voso xeito seguramente que tamén está garantizado, O voso padal é o que manda. Auga. Este sal, para vos, xa lle puxendes antes, e iso sí, que non falte o allo co seu casamento, o perixel picado. Vale. E con esta carne. Estamos contentos hoxe, o equipo está moi contento. Moi contento. Estamos contentos sempre, verdad? Sempre estamos contentos, mi madriña, sempre. E cando hai licor café? Ai, máis contentos aínda, estamos máis contentos. É broma, E somos moi sanos todos, deportistas, temos moi... Vale, veña, ese alliño que baixe. Bueno, traigo un machucador por traer algo, porque nun principio non pensaba eu no prensallos, por eso de machucador, senón faríanos falta. É a sal gorda, por eso teña a sal gorda. Pero acordaime que tiña aquí no caixón que tiña un machucador de allos e xa dixen, bueno, como vedes vai auga aquí, non? Esa auga vai se evaporar, non vos preocupedes. Pero é o que vai axudar a transmitir o sabor a toda esta pataca. Adentro. Culler. Vale. E unhas voltiñas. Bueno, ahora entendedes o do tamaño da pataca, de que non a botedes pequena e tal, porque senón rompe moito, non sei que. Vale, por aí vai o chollo. Con esta pataca, voltamos aquí, o lume. Prendemos a tope e para dentro. Auga e pataquiña. E aí, que se vaya facendo. Como temos isto? O ferro está se quentando. Moi ben. Oh, que ben ule. Que ben. O teño no 6, no 5... Aquí non temos que marcar a pataca. Aquí o que queremos que se faja co vapor que vai acollendo eses arumes. Por eso estou baixando hasta o número 4. Con un pouquiño de fervor que vai evaporando por aí, xa está. Despois que nos queda moita auga, subimos e en 2 minutos temos toda esta auga evaporada. Vale. Parte 2. A carne do poldro. Salgar ao final. Eu non lle vou botar agora mesmo nada. O único que vou facer, veña, estes anacos xéjame, despois xo con máis. E non vou disfrazar para nada a carne esta, para nada. Aceite de oliva virxe extra, así, e damos unha volta. Eso é. Que quede todas as caras, porque por todas as caras é donde imos a marcar. Aí está. E mentres marcamos o poldro, imos a preparar tamén eses espárragos. Preparar non é outra cousa que quitarlle a tona de fora. O tomate, que ímolo a marcar xa directamente aquí. Este, vou coller este, que é moi chulo. E aquí nunha esquiniña botamos un chisco de aceite e marcamos o tomate xa. Así, carrame con todo, que era para hoxe.
E isto para ir quitando as cousas que estén listas. Moi ben. Moi ben. E despois vou con vosotros. 3 esparraguiños para esta receita. Chéganos e despois continuamos. Xa estoupou. Un xa estoupou. E outro caeuse. Vale, o pelador. Quitamos esta parte. Bueno, primeiro que vamos a facer por donde rompa. Aí. Lembrade unha cousa. Bueno, este xa o tirei. Pero isto o pelamos, o picamos moi ben. Quitamos a parte mellor máis fea, non? Que é esta, do cu. Pelamos. Ben peladiño e ben cortadiño, vale perfectamente para un revolto. Non só para un revolto, sino para un caldo. Dalle moito sabor tamén aos caldos de verduras. Cando precisamos un caldo de verduras para facer un arroz, unha cousa así, válenos perfectamente tamén, Estes talos, moi interesantes, que casi sempre os rechazamos, os tiramos e demais. Despois esta parte, un moment. Ben. E marcamos tamén na tixola. Aí vai. Aí vai. E aí vai. Se son moi delgadiños, casi non fai falta nin pelalos. Os espárragos estes son moi ricos. Vale. E vale. Boa, isto vai estar, sabredes, de unha maravilla. Un chisquiño a estes espárragos, aí vai, de aceite, e agora temos o ferro xa, que xa está dicindo Poldro este. Ra dentro. Aí vamos. Aí imos. Que non baixe a temperatura, por favor. Vai. E vai. Ai, o fuciño. Que pecado. Fora. Fora. Como temos esta pataquiña? Esta culler de pau. Vai no lo decir, esta cocidiña. Vamos subirlle un pouco. 5, 6, para que evapore. Hombre, si está cocidiña, está perfecta. Bueno, que me decides? Gusta vos a idea, non? De verdad que o recendo agora mesmo é brutal. Parece que estás traballando aquí cunha carne. Bueno, por todos os lados. É dicir, vedes como subeu hasta aquí? Vale, xa podemos darlle a volta. Que máis? Aquí, vedes como subeu? Xa está marcado. Ben, podemos darlle a volta. Por toda a contorna. Imos sellar toda a carne. Os espárragos non os vou a facer máis. Se faz moito máis, alá van. Os tomates exactamente igual. Os deixo aí. Ademais, gustame que os tomates estoupen na boca, que non rompan. Así que aí. Despois lle poño un chisquiño de sal. Eso está estupendo. E o que imos a facer é marcar como está marcado aquí, por todas as contornas do poldro. Eso, Vedes por aquí? Vale. Marcamos tamén, pechamos ben por aí. O teño no 9. No 9. Falta un punto para que isto estoupe. Pero no 9 é prácticamente o tope e aí é como temos que traballar. Si vemos que queima moito de aceite, vale, baixamos un pouco, pero a temperatura vaise manter polo ferro da cociña, vale? O aluminio fundido que é. Eso mantén moito calor. Estou dicindo porque ahora mesmo estou vendo que está cambiando a cor do fume. Cando cambia a cor do fume é que aí comeza a queimar. Entón é cando baixamos. Eso miradeo tamén vosotros, nas tixolas. Aprendede a identificar ca vista, igual que ao principio. Mirade que tona, que rico. Cando falábamos de que podemos adivinar a temperatura, adivinar, non quero dicir a temperatura exacta, pero si a de cocción solamente poñendo unha mao por aquí enriba. Se o facemos todos os días, imos memorizando como cal é o xeito de botar a carne ou cal é o xeito de botar o peixe ou calquera cousa, porque sabemos máis ou menos, con moita exactitude, como temos a tixola. Vedes, xa baixou ese fume, xa volves a cociñar, agora volvo a subir outra vez.
aos 8, puxen o 8 agora. E seguimos marcando por todas as contornas. Aí vai. Ui, esa pataca con o hule tamén. Aquí hai que apoye. Eso, E aquí temos, mirad, así esta casa. Bueno, quédame aproximadamente 2 minutos máis de marcar isto. E listo para comer. Por dentro, que quede cocida, pero que quede, cuidado, xugosiña. O ideal é retirala, que é o que imos a facer, e non empratar in situ, senón que retirar un prato, deixar que eses xugos interiores da carne do poldro se establezcan outra vez no interior, non salgan para fora, e despois comezar a cortar e a comela. É dicir, despois de pasala por a tixola, aquí, 3 minutos. Moi importante, Vémonos no chisco deste ollo. Agora. Moi contento coa receta de poldro de hoxe. Fritimos as patacas en anacos grandes con 3 dentes de allo. Cando estean casi listas, retirámolas e reservámolas. Nun machucador facemos o aliño co allo, o orego, o comiño, o perexil, o vinagre, o sal e a auga. Aliñamos as patacas con este mollo. Nunha prancha moi quente marcamos o poldro por todas as súas caras. Salgamos, empratamos as patacas co poldro, unhas verduras marcadas na prancha e listo para comer. Chisquiño de sal. Jorda agora por enriba. Joa, teño un fuciño ahora. Mariña, que cousa rica, que ben ule. Que ben ule. Pura raza autóctona. Unha virguería, Cuidado, ademais de todo o que dixemos antes, é un produto de calidade, é un produto local. Eso é que te lo en conta. Ademais de non sei, do sabor que ten. Non me resistí. Xa collí un anaquiño aí fora de cama e dice, vamos a ver se está no punto. E estaba no punto. Queredes comprobar vos? Facede na casa. Facedeme caso. Encargade esta carne, mercadea porque non vos vades a arrepentir. E desde logo vades a disfrutar nunha mesa, De verdad que vades a disfrutar. Con unhas pataquiñas, unha ensalada ou algo, unhas verduriñas así á prancha, parece un pratazo ideal. Un biquiño e unha aperta. Ata outro día. Chao.